Amigos, é moi posible que en outono se celebren as eleccións autonómicas galegas. Unhas eleccións que van a ser moi importantes, porque creo que van a ser máis que para 4 anos, porque estás a producir un cambio de ciclo, e tamén en política se vai a producir un cambio de ciclo. Vía Nova Galicia, que é o partido que represento, vai a presentarse por primeira vez nestas eleccións autonómicas, e vai non facer fundamentalmente porque entendemos que Galicia ten personalidade propia, como nacionalidade histórica, e ten o que facer valer. Debemos ser xa dunha vez un país serio, independiente, e sin depender de gobernos con sede en Madrid. Tamén entendemos que Galicia ten que fuxir de gobernos que están marcados, demasiado marcados, por a corrupción dos últimos anos. Temos que ter gobernos xa con opcións decentes. Tamén creemos que Galicia merece un partido de centro, galego, enteiramente galego, como é Vía Nova Galicia, que represente o profundo sentir do povo galego. Vía Nova Galicia, como vos digo, é un partido de centro, un partido galego, innovador, reformista, que quere estar cos galegos, que quere cambiar Galicia dunha vez, que quere que os galegos se sintan orgullosos de sentirse galegos, porque temos moitas razóns para ser orgullosos e para ser galegos, pero sobre todo queremos un cambio en Galicia porque queremos seguir pensando nos nosos pais e darlle o mellor, pero tamén queremos pensar moito nos nosos fillos e darlle un futuro mellor.